Ai, mimá, como nos gusta complicar as cousas en TikTok. O caso é facer trasnadas. Agora que xa sabes que Zorra non é unha raposa, senón un trebello para lanzarse pola neve, haberá que facer unha segunda parte, ou? Hoxe imos falar dunha palabra que é correctísima en galego e en portugués, pero que se usa moito máis no mundo lusófono porque aquí colide de mala maneira co castelán. E esa palabra é... corrida. Unha corrida en galego e en portugués é a acción de correr, e polo tanto pode ser un sinónimo de carreira. De feito, se vas a Portugal, podes participar na corrida dos homes. Pero tamén, por que non, na corrida das mulleres. Hai libros de corrida en 101 leccións, e ata os nenos aprenden os números cunha corrida. Claro, iso aquí en Galicia soanos moi raro pola influencia clara do castelán. Nós tamén relacionamos as corridas cas corridas de touros, xa me entendes? Iso sí, en galego é correctísimo empregar corrida como sinónimo de carreira. E podes, por suposto, organizar unha corrida de zorras cando queiras. Veña, hoxe vas perder toda a inocencia. Recorda os peitos da cabritiña? Xa che contei que en Portugal non lle podes chamar cabra a unha muller porque cabra pode equivaler a ser unha pretty woman. Cando nacín, a miña nai non tiña leite. Fun criado como a un becerro abandonado. Mamei nas vacas, en todo o que tiña peito. Crecín así, dese xeito, quedei mal habituado. Hoxe son home e conseguín unha cabritiña e paso o día a mamar nos peitiños da riquiña. A min gústame mamar nos peitos da cabritiña. Mamo a hora que quero, porque a cabrita é miña. A cabrita gustalle a boa comida, boa cama e boa vida. Adora o luxo e o benestar. Ela adiviña a hora que chego a casa e vai logo preparar os peitiños para eu mamar. Ves porque tamén é importante que aprendas portugués? Fora destes asuntos que xeran tanta viralización, hai outras cousas que nos gusta aclarar. Pois claro que existen os dialectos en galego. O galego é un idioma que ten diferentes variedades segundo as zonas. Por exemplo, hai lugares onde se fala con geada e din jato en vez de gato. E hai zonas onde se di catro e outras onde se di cuatro. En Verín, de onde son eu, dicimos 4 gatos, pero en Ribeira ou en Fisterra, por exemplo, din 4 gatos. As variedades dialectais son a riqueza dun idioma, e debes falalo galego da túa zona, claro que sí. O que sí debes é intentar eliminar todos os castelanismos innecesarios que empregas. Dicir falo gallego, ou falo gallego, ou ventana, abuelo, conexo, hai unha chea delas. Seguro que escoitaches os teus avós dicindo palabras como esas. Certo, pero iso non quita que nós, que somos a xeración máis nova, contribuamos a restaurar un pouco este idioma, non crees? Pois mira, nin espero a disfrutaras, nin espero que a disfrutaras. Imos por partes, que aquí hai moita cousa. Primeiro, borra o verbo disfrutar da cabeza. En galego o correcto é gozar. A Academia só admite desfrutar con E, pero non o recomenda. Así que fora disfrutar. Segundo, eu recoméndoche que poña lo que. Espero que a gozaras. Ou mellor aínda, espero que gozaras dela. É unha construción máis galega. E como sería? Espero que gozaras dela ou espero que gozases dela? Como estamos falando dunha hipótese, eu case che recomendaría que empregues o gozases. Espero que gozases desta explicación. Espero que gozases dela. E canto nos alucina comparar idiomas. En inglés, fruit. En francés, fruit, fruit. En catalán, fruita. En italiano, fruta. En español e en portugués, fruta. E en galego, con 2 perendengues, froita. E agora, claro, queda pendente explicar o dos perendengues. Dígocho eu.